esta é unha cova pois con todo esotérica, exactamente. Se vos fixades, esta cova, que vos parece a cova? Parece vos unha vacina, non? Isto é unha vacina. Esa pista non vale, así calquera. Sí, é unha vacina. Escollían este tipo de covas que eran así, que simbolizaban a muller, para facer todo este tipo de ritos e aquelar. Todo ten unha explicación. Aquí, esta básica de aquí, hai un petroglifo. Hai dos petroglifos. Donde está sentada esa muller que ten a mochila, hai un petroglifo. Hai unha flecha que indica a dirección exacta, norte, leste ou oeste. Leste ou oeste. Non sei se sabedes que a Catedral de Santiago están inclinados na mesma dirección. Isto é exacto. O apóstolo Santiago no pórtico da Gloria está mirando cos seus ollos o monte do Pindo e a Fisterra. Están mirando. Isto está comprobado, O sea que o monte do Pindo é un monte sagrado desde a noite dos tempos. Xa hai referencias do ano 940 nos tomos de Celanova que falan do monte sagrado do Pindo. O sea que sempre, xa de época dos celtas, foi un monte sagrado. Na Lache da Moa, no cume de arriba de todo, naquelas pías que había de pedra, cando chovía, a xente esa agua despois aproveitaba como se fora agua santa, agua bendita, xa antes do cristianismo. E se seguiuse practicando hasta fai poucos anos. Hasta onde Santiña de Trasufre, fonte con propiedades para as berrofas de Mequieno e Quinaxio, que foi onde. O sea que todo o monte do Pindo, curacións de sanación, Penafiel, que a súa cama da fertilidade, onde iban os matrimonios que esteles que non podían ter fillos, iban a facer o amor ali, o alto de Penafiel. Bueno, é un monte que está impregnado de magia, de enerxía, exactamente. O monte do Pindo, un dos grandes problemas que ten é que non foi excavado. Temos dos castelos que secundan todo o que é a parroquia do monte. Temos a igrexa que está ali das mesas. Ali hai unha igrexa posiblemente na época sueva. Hai un documento do abade Truntinio do ano 830 o que fala di Incarinota Ecclesia Pintani, o sea, do ano 830. Posiblemente esa é a referencia documental máis antigua que hai, pero posiblemente sexa anterior, porque se os galaicos romanos viñan ao monte a defenderse dos suevos, pois é lógico que tuveran unha igrexa, porque dos primeiros cristianos, que tuveran aquí no alto do monte, dentro das murallas. E despois a asociación atopamos unhas pedras de lápis lazuli no monte do Pindo, que aquí non é lápis lazuli, a mina máis cercana de lápis lazuli é en Afganistán. E as pedras apareceron aquí, dúas pedras pequenas de lápis lazuli. O lápis lazuli utilizábase na época medieval, tiña máis valor que o ouro, o lápis lazuli naquela época, porque usábase para machacala e facer pintura, eses azules que facían. Entón, para pintar os libros, os incunables, e para pintar as igrexas. Posiblemente houbera vía Constantinopla, houbera unha vía de comercio de lápis lazuli que chegara ao monte do Pindo. Iso quer dizer que se viera lápis lazuli que quería caro. Lápis lazuli non solamente podía ter na iglesia, que había caro para comprar. Posiblemente fora para poñer aí para pintar a iglesia do monte. Bueno, pouco máis hai. Se vedes que o petroglifo está aquí na... Eu a referencia, sabendo en que dirección estaba, hai unha Ourense, outra que está para a zona de Cádiz. Viron a cova que entra na cova, porque despois... E a dirección non é nada como a cova, porque están todos co poniente, excepto algunha de ladrillo que se últimamente.